fai 15 anos que a UNESCO declarou a muralla pois como patrimonio da humanidade, creo que é unha efeméride moi significativa para a cidade, para a muralla e por suposto pois por extensión para Galicia, xa que estamos ante un monumento que define a cidade tanto dende o punto de vista da estrutura da trama urbana, como tamén dende o punto de vista vivencial, dende o punto de vista emocional. É dicir, os veciños de Lugo, e aquí está a súa alcaldesa e moitos veciños de Lugo, non me deixarán mentir, sinten a muralla pois, como un espacio de vida cotidiana. E, en ese sentido, se leva moito tempo plantexando unha bella reivindicación, que é facilitar pois, as persoas con dificultades de mobilidade o acceso en igualdade de condicións ao paseo da ronda da muralla, non? O paseo superior peonil. Co cual é como motivo deste 15º aniversario, tamén vamos a probar pois este ascensor que temos detrás nosa para facilitar tamén o acceso ás persoas con dificultades de mobilidade e tamén, en algún caso, pois a parellas xóvenes que teñan nenos con carritos, etc., pois o acceso á muralla.